Ben, bons días. Vamos comezar o pleno este extraordinario. Con un único punto no orden do día, con 2 puntos. A ratificación da urxencia é o punto que quedou pendiente do anterior pleno da adxudicación do SAF. Votamos a urxencia. Paz e máis Noelia, vos que votades a favor? A favor. Ben, entonces, votos emitidos 19 que marcan aquí, máis 2 telemáticos, 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto en cuestión, a adxudicación do contrato denominado Servicios de Atención Domiciliaria do Concello de Lalín, Servicio de Axuda no Fogar para a prestación básica, libre concurrencia e Servicio de Axuda no Fogar para persoas en situación de dependencia. Ten a palabra Avelino Souto, portavoz. Como? Avelino, ten a palabra. Moi bons días a todos. A ver, non lle toco só ao micro. Bos días a todos. Hoxe, traemos a votación e a aprobación este expediente que é da adxudicación do SAF. Evidentemente, vou a dar unhas pinceladas principales do que ven sendo este contrato e esta adxudicación, pero, tampouco me vou estender demasiado porque xa outro día expliquei nunha intervención de 10 minutos todo o que conleva este contrato e cal é tamén a nosa idea e, ademais, o que queremos facer. Evidentemente, había concelleiros máis preocupados de facer outra cousa que non era escoitar o que se dicía do SAF e nin os números, nin lle interesaba aquela hora o que estábamos a falar. Como ben dicía o outro día, para nós este é un contrato fundamental para o Concello e é un dos contratos máis importantes. Non só pola cuantía económica que tamén, porque vaise anualmente a 2.077.883,86 euros, senón que tamén polas persoas que axudan e que é un contrato que é unha ferramenta esencial que permite que a xente, as persoas dependientes, poidan ser cuidadas na súa casa, que non estén institucionalizadas e que, como digo, poidan estar nos seus fogares. E, ademais, tamén polo número importante de traballadoras que leva. Como ben dicía outro día, nós traballamos con seriedade e con rigor con este contrato e sabendo a importancia que ten, é moi lexos de populismos e de ofertar cousas que sabemos que son irrealizables. A boa mostra desto, e tamén quero aproveitar, como fixen outro día, para felicitar aos técnicos, porque é un priego que chega aquí sen ningún só recurso. Víamos esta mesma semana como tumbaban nun Concello de Ourense os pliegos do SAF e no Concello de Lalín non só é que non houbera que volvelos a sacar ou que tal, senón que non tuveron nin siquiera un só recurso do que se planteou e de como se sacou este contrato. Como ben saben, a proposta que se fai, e como poideron ver nas atas todas publicadas e cas empresas que se presentaron, que neste caso foron 6, 2 xa non acadaron a puntuación mínima na parte técnica, co cal xa non houve valoración económica, e dentro das 4 que presentaron un proxecto que os técnicos, que son quen informan e quen valoran, e son informes técnicos, dentro desas 4, vistas as ofertas, o que se fai é unha proposta para adjudicarlle á empresa Protección Geriátrica 2005 SL, que é a que tuvo a maior puntuación, segundo informaron os técnicos que traballan neste Concello. Como dicía outro día, é un priego que eu creo que sirve de referencia por
como se fixeron os custos, como se elaborou e que ademais vai pensado tamén no futuro en diferentes cuestións que poidan vir ou novos cambios normativos que xa ten computados. É un contrato que sale con máis de 81.000 horas anuais e que tamén sale, como decía o outro día, por 2 anos e que logo se poderá, se esa é a voluntad da administración, se a empresa está a cumplir co seguimento que se lle poida facer, facer as diferentes prórrogas para que siga o contrato. A realidade é que, ademais, co traballo que conleva e co que supón licitar este contrato, sempre que estemos nunha estabilidade e vendo o que sucede noutros sitios, creo que é fundamental que podamos ter este contrato ao longo do tempo. Tamén cabe recordar, por dar algunhas pinceladas máis do contrato, que se aplicarán todas as melloras que se pedían no seu momento, como son a teleasistencia, grúas de movilización, horas disponibles para urxencias, e a empresa presentou todas estas ofertas. En definitiva, e xa por concluir, por todo o que expliquei outro día, é un servicio para nós prioritario, un servicio que o demostramos porque estamos suplindo con preto de 1 millón de euros con fondos propios, que non nos corresponderían se vamos á estrita legalidade, pero que o facemos porque consideramos que é un contrato esencial, vital, no noso Concello e, mentras non se poñen de acordo quen ten que financiar e quen non, desde o Concello de Lalín facemos os deberes e sacamos un contrato, creo que de unha alta calidade. Moitas gracias. Gracias a Belén. O turno para os grupos. Bloque Nacionalista Galego, Paco Vilariño ten a palabra. Ben, bo día. Eu creo que non se pode empezar peor nunha concellaría como esta, cando, desde logo, presentas un contrato deste tipo e precisamente sin cumplir os mínimos requisitos de transparencia e de legalidade e, desde logo, se ve obrigado este goberno a ter que retiralo despois de pedir o BNG para que, desde logo, cumpla como mínimo os prazos para poder ter tempo a estudar a documentación. Eu supoño que isto é moi difícil de asumir para o voceiro do Partido Popular, mas, desde logo, dicir que estamos máis preocupados por outras cousas é bastante indecente. Cando aquí se intenta aprobar un contrato, insisto, dos máis importantes, tanto en termos económicos, por tamén, obviamente, pola importancia e a quen vai dirixido dito servizo, e que ainda precisamente teña máis que dicir. Vostede xa empeza cunha soberbia que creo que debía baixala, e este pleno tamén goza dunha xenerosidade por parte da oposición que vostede debía recoñecela, lonxe de estar con un berrinche de neno pequeno desde o pasado pleno por quedar en evidencia a súa nefasta xestión. Mire, nós non somos pitonisos, ni temos dotes de pitonisos, mas desde logo xa, cando se aprobaron aquí os pregos para esta licitación, xa dixemos quen iba a gañar este concurso e, desgraciadamente, non nos equivocamos. Será coincidencia ou non será coincidencia, pero, desde logo, hai cuestións que queremos falar hoxe que, desde logo, nos convidan a que as coincidencias son pouquiñas, non? Mire, levan desde o 23 de decembro, desde o 29 de decembro, sen contrato, ou seja, 2 anos sen cumplir a legalidade, en precario, sin sacar, desde logo, este concurso. Vale, polo tanto, tendo un trato de favor, incumplindo todos os mecanismos de igualdade, de transparencia, de legalidade, respecto a unha das cuestións máis potentes económicamente que xestiona esta casa. Claro, e resulta que a semana pasada, hai 2 semanas, vostedes ofende todo porque se suspende este punto. Home, tempo tiveron, O único que amosa é a nefasta xestión da que vostedes son responsables.
Mire, si vemos, e lle vou facer xa a primeira pregunta, vimos como este último ano esta empresa cobrou o que lle deu a gaña e vostedes pagaronlle o que lle deu a gaña a empresa. E a primeira pregunta é, canto este Concello lle pagou de máis a esta empresa durante todo o tempo que estivo fora da legalidade? Canto? Porque é moi curioso, e vendo desde logo a documentación, así o acredita, que esta empresa estivo cobrando ao longo de todo este tempo moito máis por prestar o servizo do que vai cobrar a partir da adxudicación do mesmo. E isto, obviamente, é gravísimo. Isto o que se traduce nun cheque en blanco que vostedes lle deron a esta empresa e que o único que se dedicaron é asinar todo o que eles lle pasaron e vostedes caladiños. E isto é moi grave e algo do que, desde logo, terán que dar explicacións pola gravedade, insisto, do que se trata. Vostedes convertiron o que xa nos temos denunciado aquí moitas veces, que é un servizo básico para a xente maior, para os dependentes, nun negocio. E un negocio, desde logo, e isto o que se van a aprobar aquí é un auténtico pelotazo para que unha empresa se forre, a costa, obviamente, do lombo das traballadoras e, desde logo, prestando un servicio moi imprecario ou moito peor do que se podía prestar noutras condicións. Chega o escándalo a que, por exemplo, nos criterios da adxudicación, e así igual entendemos tamén, porque non nos equivocamos, cando dixemos quen iba a ser o adxudicatario deste concurso, vemos como hai dos criterios de adxudicación. Os criterios avaliables até 65 puntos e criterios avaliables mediante xuicio de valor máximo de 35 veces. Aí, obviamente... Vaya terminando, por favor. Vaya terminando. Home, 2 minutos dará, non? Sí, pero xe dei 5, eran 3. Pidolle 2 minutos máis, non creo que pase nada por un pleno extraordinario, non? Pero quero dicir que vayas terminando. Por lo tanto, claro, aí está a xogada para que sexa posible o que está hoxe aquí aprobándose. E, nese sentido, claro, nos decimos como é posible, e así entendemos que vostedes, incumplindo a súa palabra, se negaran a reunirse coas traballadoras para que puderan facer as súas aportacións, se negaron reiteradamente, despois de moitísimas peticións, a convocar a mesa de seguimento, deronlle un auténtico bofetón ao xudgado que vostedes permiten sistemáticamente respecto ao quilometraxe, que vostede tamén mentiu, permitindo que, desde logo, cobren menos. Porque, claro, non se ría, porque as traballadoras do SAF de Lalín cobran moito menos que as traballadoras do SAF que cobran a 0,26 de Silleda ou de Cuntis? Ou porque unha traballadora do SAF de Lalín, que son as que manteñen o servizo, ten que cobrar menos que un traballador ou unha traballadora municipal desta casa? Porque vostedes, obviamente, insisto, teñen clarísimo que este servizo está para que cos nosos maiores se faga e con nosos dependentes un gran negocio e ese é o verdadeiro problema. Vostede xa comparou no anterior pleno que se discutiu este servizo, mira a importancia que lle dá co servizo do lixo, así o dixo textualmente, e aí quedará tamén. E entendemos que é sustancialmente distinto. Por lo tanto, mire, eu creo que hoxe debía ser vostedes bastante máis humildes e perderon unha oportunidade de sacar isto nunhas condicións bastante millores para as traballadoras e para, desde logo, os usuarios e usuarias. Moitas grazas. Turno para o PSOE. Ten a palabra ti, Alba Forno. Ben, bo día a todos e a todas. Unha vez máis, estamos aquí sentados no pleno para falar do servizo de axuda no fogar. Dende logo no PSOE, sobre dicir que temos como prioridade as persoas e niso basamos as nosas políticas e o que defendemos. Sabemos que o SAF é un servizo primordial para as familias larinenses.
xa non pola cuantía do contrato, é un dos máis importantes do noso Concello, senón tamén polo sector da poboación ao que vai dirixido, non? Aos nosos maiores e aos nosos dependentes. E incluso, pois, se imos un pouco máis aló, pois tamén ten moito que ver co coidado e co benestar do noso rural, que é, pois, bueno, onde a poboación está máis avellentada. Nós consideramos positivo que veña hoxe este contrato a pleno, porque, ademais, bueno, pois é imprescindible para garantir este servizo. Isto non quita que haxa que dicir tamén que este contrato pois, chega unha vez máis tarde, mal e arrastro, como se soe dicir. Bueno, como dicía antes, o contrato do SAF é fundamental para o día a día dos dependentes, da xente maior. Por certo, na súa parte, na maior parte, as coidadoras son mulleres. É un contrato, ademais, que ten un impacto importante nos usuarios, pero tamén pois, nas traballadoras do propio servicio. Levamos agardando este contrato dende xullo do 2023. Aprobouse a rescisión do contrato en xullo do 2023. Resolveuse o contrato definitivamente en decembro do 2023. E aquí estamos a finais, bueno, a mediados de novembro do 2025, 2 anos despois e 2 anos quedan para moito. Levamos, ademais, todo este tempo pagando as facturas do SAF en cada pleno reparadas por non ter contrato e, bueno, hoxe vemos como Avelino empeza a súa intervención dicindo que a oposición que nin lle preocupa, nin tiña ganas no anterior pleno de debatir esta cuestión. Eu creo que non é ni medio normal que vostedes tarden 2 anos en traer isto a pleno e que pretenda que a oposición vote e debata unha cuestión tan importante como esta en termos económicos e tamén tan farragosa a hora de estudiar este contrato, o sea, a vostedes levoulle 2 anos e nós con 2 días laborales, ademais dos nosos quefaceres diarios e ademais de ter que ver a documentación ordinaria do anterior pleno, supónse que deberíamos ter isto visto para votar. Bueno, eu digolle que non, que sexa un pouco menos demagogo, porque ademais viñamos nun tono un pouco cordial e vostede xa empezou rompendo. Bueno, que supón este atraso en traer isto ao pleno? Pois supón incertidume, en primeiro lugar, incertidume para as traballadoras que prestan o servizo e tamén para os usuarios do mesmo. Bueno, como dicía antes, este é un dos contratos máis importantes do Concello de Lalín. O importe anual pasa a ser de 2 millóns e pico de euros, o prezo por hora pasa aos 25,75 e aos 30,33 no caso de domingos e festivos, e a empresa a que se vai adxudicar é a mesma que estaba prestando o servizo. Despois de sacar un prego, que sí que tiña unha boa parte, pesaba moito a valoración sen ser os criterios obxectivos e medibles, non? E eu pregunto, mediante destes datos e diante desta subida do custo do servizo, pregúntome cales van ser as melloras para as traballadoras, pregúntome se este contrato garante a estabilidade, ten unha mellora salarial suficiente para as traballadoras e, sobre todo, se vai a reducir a precariedade laboral que afectaba a todas elas e tamén afectaba, por consecuencia, aos usuarios e usuarias. Se vai aportar máis seguridade, se vai aportar avaliacións das condicións nos domicilios, etc. A mí, realmente, o que me preocupa deste servicio é que xere emprego digno e de calidade, porque, ao final, está pagado co diñeiro dos veciños e veciñas, sae dos nosos petos, e para iso debería ir cada euro público. E, por suposto, outra das cousas que me preocupa é que este incremento no custo se traduce en calidade, continuidade e dignidade no traballo, non? Gustaríanos, e así o propoñemos, que se convoque de xeito trimestral, por exemplo, a Comisión de Seguimento do SAF, que o Concello publique unha memoria social anual na que se recolla a evolución do servizo, as horas prestadas, o tempo medio de alta, as incidencias, reclamacións e a continuidade das profesionais. E creemos imprescindible a avaliación e a transparencia, sobre todo, neste servizo público. Esta é unha das vertentes deste contrato e a outra vertente é o financiamento, non? Dende logo, é indiscutible que supón un gasto importante para o Concello de Lalín, un esforzo económico por parte da administración local e eu creo que o financiamento está totalmente, o modelo de financiamento está totalmente esgotado. Tamén é certo que en Galicia estamos á cola de España en investimento por persoa en dependencia, e non o digo eu, isto son cifras oficiais.
Tamén é certo, neste caso, ademais, son importantísimos os tempos, non? Estamos a falar de persoas maiores e persoas dependentes. En Galicia, a media de valoracións de dependencia é de 359 días, é dicir, prácticamente un ano. Vou rematando, eu creo que este contrato non debería aprobarse sen mecanismos sólidos de control do funcionamento e revisión, e se non se blinda unha fórmula de revisión de prezos, pode repercutir unha vez máis nas condicións laborais e na calidade do servizo. Estes mecanismos deben ser indicadores claros e medibles, e non serve falar de calidade que quede a cousa. O que pedimos é transparencia. E por todo isto estaría ben que aceptaran e que tiveran en conta as nosas aportacións. E remato esta primeira intervención. Gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. Desde o noso grupo municipal queremos comezar recoñecendo a importancia que ten o servicio de axuda no fogar. Isto non é só para as persoas maiores, senón para as persoas dependentes e tamén para as súas familias. Trátase dun servicio esencial que compre manter e mellorar. Polo que tamén é moi importante facer un seguimento do contrato para verificar o grado de satisfacción non só dos usuarios, tamén das traballadoras prestadoras deste servicio, porque ao final son o reflexo e son os que teñen que atender esta xente. Se os traballadores están ben coidados e protegidos, pois tamén llo van facer chegar aos usuarios. O contrato que se trae hoxe a pleno comezou a tramitarse xa en decembro do 2023. Despois de diversas diverxencias que houve na execución do contrato anterior, cando a empresa non aceptou a prórroga, esas que xa foron debatidas no seu momento. E tamén das diverxencias que houve durante o proceso de licitación, que a persoa que lle fala neste momento xa o anunciou cando veu os pregos. Este contrato prevese que terá unha duración de 2 anos, con 2 prórrogas anuales, é dicir, que pode chegar a un máximo de 4 anos e ten un orzamento máximo de licitación de 2.205.802,14 euros anuais, o que nos fai un fiel reflexo da importancia que ten este contrato para as arcas municipais. Non estaría de máis estar expectantes tanto o desenrolo deste contrato como a evolución do mesmo para que non nos pase o mesmo, é dicir, porque a empresa sí que é verdad que anunciou xa en reiteradas ocasións de forma verbal que non iba a ceder á prórroga e despois, cando chegou o plazo, sí que o fixo por escrito. Entón, non esperar a que haxa unha renuncia para despois poñernos a facer todo o proceso de licitación e xa ter un borrador dos próximos pregos para que non nos pase o que aconteceu desta vez. Finalmente, vemos como a mesa de contratación nos di que hai unha empresa adxudicataria que é a que ofrece a mellor relación calidade-precio, e neso xustifican a súa adxudicación, e dinos tamén que se adxudicou por 2.077.883, co cal supón un aforro de 128.000 euros. Agora ben, aquí hai neste expediente moitísima documentación, como decían tamén os compañeros da bancada da oposición, pero sí que vou a traer a colación o informe da interventora municipal. Eso faime ter unha certa preocupación, porque lembranos que non houve regras fiscais de 2020 ao 23, que no ano 24 se reactivaron as famosas regras de gasto, de estabilidade e do obxectivo da débeda, que este vai poñer en risco a estabilidade do gasto municipal e que iso podería dificultar en gran medida a aprobación dos novos orzamentos municipais, quedando condicionados á existencia real de ingresos. Advirte expresamente que a xunción destes compromisos pode chegar a xerar necesidade de novas operacións de crédito ou mesmo incremento de tasas e impostos municipales para poder afrontar os pagamentos futuros, o que quere dicir que nova carga fiscal ou pagarlle xurros aos bancos. Tamén nos lembra que se presentan reparos recorrentes por falta de previsión suficiente ou de procedementos axeitados ou porque non carecen de crédito para poder gastar e non hai como facer fronte ao pago, tanto en gastos estruturais como en gastos dispositivos. Isto pon en evidencia que podemos estar ante un incumprimento, ou estamos ante un incumprimento da normativa que o que fai que haxa unha perda de control no gasto municipal
E tamén pon sobre a mesa que, se isto siga aquí, que se pode terminar na necesidade de ter un PEF. Todo exposto hasta ahora o que nos fai é un reflexo de que hai un impedimento polos departamentos de intervención do control do gasto e din de forma expresa que a sobrecarga nese departamento fai que se teña que advertir que carece a intervención de medios suficientes para realizar o control interno exixido polo Real Decreto 424/2017, limitando a súa actuación á fiscalización mínima. Entonces, tendo en conta que o informe técnico conclúe nunha advertencia de sustentabilidade financiera do Concello que se podería ver comprometida, entendemos que temos que ser responsables e por eso xustificamos o voto na abstención e porque non tampouco estamos de acordo con todo como se levou o procedimento de contratación. Estamos ante un contrato de execución plurianual que queda sometido a Caixa Crédito en todos os orzamentos para poder leválo a cabo. E sí que compartimos, e así foi o inicio da miña intervención, a necesidade do servicio, pero tamén vemos, e non é que o vexamos nós, que se está a xestionar dun xeito un pouco irresponsable porque se están comprometendo gastos sin unha análisis rigurosa de sustentabilidade a medio e longo plazo. Agardamos que o equipo de goberno tome nota desto, pero, bueno, creo que tampouco vai aplicar moito porque xa se lle dixo en reiteradas ocasións que se planifique tanto as inversións financieras e que se faga un control do gasto, que haxa unha transparencia tamén en todo o proceso de tramitación da contratación, é dicir, que nos inviten a máis cousas, porque eu creo que todos podemos aportar nos procesos de licitacións, entonces non chegar cando xa sea obligatorio e dárnolo con 2 días para estudio. Entonces, como a Avelino lle gusta decir así tres palabras claves, pois eu hoxe voulle decir que xestione con rigor, transparencia e sustentabilidade. Por supostísimo, este grupo está en contra de que para sufragar os gastos que se siga incrementando a carga impositiva que teñen que soportar os nosos veciños. Moitas grazas. Turno para Avelino Souto. Ben, a verdade é que casi, sobre todo escoitando o Bloque ao PSOE, casi parece que lle temos que vir aquí e pedir disculpas por algo. E, como sempre, pois, bueno, quero aclarar varias cuestións. Primeiro, o Bloque Nacionalista Galego non me sorprendeu nada, sacou os vellos hits do Bloque de toda a vida e os hits que sacan todos os plenos, que son o negocio, pelotazo, bueno, os hits do Bloque que, se me permiten a expresión, pois xa me dá hasta pereza de escoitalos. Claro, e intenta, como sempre, non vou dicir que mentir, porque tamén o podría dicir, pero como mínimo engañar ou sembrar dudas. Primeiro, se ten algunha dúda de como están feitas estas valoracións, eu invito a usted, que pode ver as valoracións todas, e que o valore vostede. Aquí os concejales non valoramos absolutamente nada. Son informes técnicos como en calquer outro sitio, que sabe que van con un rigor extraordinario, porque ademais, se non van así, sabe perfectamente que a segunda, a terceira ou a cuarta empresa presentarían recursos e tumbarían a adxudicación e os informes e presentarían, como digo, recursos ás valoracións feitas. Presentaron algún recurso a algunha das valoracións feitas ás empresas que quedou de segunda, terceira ou cuarta? Non. Sabe por qué? Porque son coñecedoras de que os técnicos fixeron os informes como tiñan que facelos. Os técnicos, non políticos, pero xa digo, se vostede quer entrar a ese xogo, porque sempre há aquí dudas como se nós tiveramos intereses. Claro, despois non deben ler os pliegos ou fan o descoñecemento absoluto, porque claro, mire, o pliego cando vostede era concelleiro valoraba económicamente máis co que valoramos nós. Mire, dixo vostede, sabe cantos puntos dixo vostede que valorábamos nós económicamente? Repita o que dixo. Porque aquí teño o seu, onde a súa valoración económica eran 40 puntos. Entón, non pode dicir que nós só miramos intereses económicos cando o pliego que sacaba estando vostede valoraba máis a oferta económica que a oferta técnica do que o facemos nós. Despois, que máis cuestións dixeron? Dixo vostede que eu viña aquí con prepotencia e non sei cuantas máis cousas. Para nada. É certo, e non vou entrar noutros detalles, que é curioso.
porque vostedes nin me escoitaron nada do que dixen outro día, sobre todo para a señora Forno, que tamén lle vou explicar agora, porque só tiñan interés de reventar o pleno. Era o único objetivo que teñan. E saben por qué? Porque eu, personalmente, chameinos o lunes. Estaba publicadas todas as atas, calquer veciño que eu entrei onte, como calquer persona normal, a última acta desta adxudicación estaba publicada desde o día 6 de outubro, á espera de que a empresa tivera que presentar a documentación e demais. E o único que tiñan que ver, sabendo desde el lunes, dixo vostede que o único que tiñan que ver desde el lunes, que sabían que perfectamente que iba a ir, o único documento novo que tiñan era isto, que é a proposta de adjudicación. 2 carillas. Isto é o que lle pedimos que viran. Entón, xa digo, non vou seguir profundizando en por que se fai hoxe este pleno e demais, pero é isto que tiñan que ver hoxe, era o que tiñan que ver novo. Desde o día 6 de outubro, o único que tiñan que ver era 2 carillas. Esta é a realidade. Despois, fala vostede de que eu comparei as traballadoras. Primeiro, o servicio do lixo é un servicio fundamental para este concello. E os traballadores do lixo son unhas persoas esenciales que eu respeto. Vostede compárame dicindo como denostando o servicio da limpieza, da maneira que o fai, e nas palabras que o fai. É o que deixa entrever. Para nada, é un servicio fundamental. Agora ben, legalmente e estrictamente, todos os servicios externalizados que ten este concello como calquera outro trátanse exactamente do mesmo xeito, de forma legal, de forma de tramitación, de forma de xestión, que é do que estamos a falar aquí. Todos os servicios municipales que están externalizados, seña o SAF, seña o lixo, calquer servicio que temos externalizado, a nivel legal, teñen as mesmas condicións. Despois, claro, falsea cos quilómetros tamén. Pensa que vostede non iba a entrar. Claro, falsea cos quilómetros, sí, falsea por unha cuestión moi sencilla. Aquí os quilómetros hai unha empresa, a empresa botou unhas fechas moi concretas, que ademais despois foi ao xuicio, que, bueno, era o que lle interesaba a CIGA para ir ao xuicio, que ao final condenaron a pagar 500 euros, que, sí, 500 euros, pagar a empresa a pagar 500 euros ás traballadoras, que é do importe que falamos, porque vostede pinta aquí como que a empresa, que por suposto é fundamental, eran de cada traballadora e teñen dereito a reclamalo. Fixeron ben, era a súa, tiñan dereito, reclamárono. No minuto, a empresa xa recoñeceu que lle tiña que pagar ao chegar ao xuicio, vale? Pero, cal trampa fai vostede? Compara con Silleda ou compara con tal. Porque non está o servicio externalizado neses 2 concellos. Por certo, os do Bloque teñen externalizado, podemos falar de Carballo, podemos falar de todos os concellos do Bloque que non o teñen municipalizado, senón que o teñen externalizado como a nós. Pero ese é outro debate. Aquí págaselle e teñen que pagarlle polo convenio colectivo. Convenio colectivo que a CIGA, que son moi amigos seus, sobre todo o de Lalín, que se presentan nas listas electorais contra estes concelleiros, que seguro que é unha persona moi imparcial, que diga a CIGA que se poña a negociar o convenio colectivo e nese convenio colectivo que lle sigan incrementando o precio kilómetros horas, as condicións laborais e todo eso. Porque a empresa e este concello témonos que rexir por un convenio colectivo que é o que marca a norma. Non por o que non nos parece ou por o que non nos dé a gana. E por iso está marcado... Vale, terminando, por favor. E por iso está marcado o precio do kilómetro, por un convenio colectivo. Igual que está marcado para Lalín, e para todos os concellos que gobernan o Bloque e non teñen o SAF municipalizado, que hai un convenio colectivo que leva paralizado anos e anos e anos e anos sin actualizar. Por qué? Porque están máis interesados, o Bloque Nacionalista, en facer ruido, en que nos interese, en seguir manipulando con un servicio fundamental como este. Despois dicían que se convocara a mesa de seguimento, que se fixera un control exhaustivo de como vai funcionando o contrato. Ben, primeiro, non sei se non leron os pliegos, señora Forno. Xa vai unhos sistemas de control, de informes e de como se vai a proceder ese control. Eso por un lado. Segundo, como volvo a reiterar, e non me quero repetir, eu xa anunciei no pleno pasado que íbamos a crear nos primeiros meses do ano que ven unha... Bueno, pois non unha mesa exactamente, que íbamos chamar Xuntos Coidamos Lalín, que ten 7 puntos, que xa presentaremos, e que vai a servir para, evidentemente, entre outras cousas, controlar este servicio. Tanto os usuarios como as traballadoras e ver o nivel de satisfacción e como está funcionando. Entón, xa o temos previsto tamén, a parte do que vai no contrato, vamos ir máis alá. Depois, claro, fala vostede aquí de Galicia. A ver, eu non vou entrar agora porque non me dá tempo no debate autonómico. Podíamos falar de que fala vostede de Galicia, de que o goberno de Pedro Sánchez lle debe máis de 2.500 millóns de euros a Galicia en dependencia.
Pero hoxe non vou entrar neso que entrou vostede en Galicia. E podemos falar, que falaba vostede das persoas valoradas, que, por exemplo, no do Concello de Lalín, a día de hoxe non hai ninguna persona en grado 3 en lista de espera no SAF. Non todos os concellos, ou casi ningún concello de Galicia, pode decir ese dato, e asegúrolle que hai concellos nos que gobernan vostedes que teñen máis de preto de 100 personas en lista da garda en grado 3 que non lle teñen o servicio. En definitiva, remato, nos vamos a seguir traballando. Vostedes sigan cos vellos hits de sempre, pero a pregunta clave é como están as traballadoras? Están mellor hoxe ou estaban mellor cando gobernaban vostedes? Esa é a pregunta. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Bueno, ben, se vostede algo demostra que é un auténtico pirómano político, unha persoa que, desde logo, usa a mentira. Dígame, se... Non, digo, se quere intervenir o concelleiro que me está interrompindo, que lle deixo falar. E así podo contestar. No, estás intervindo. Vale, pois agradecería que non me interrompiran. Pepe Primo nuestro non quere intervir, Non, digo, se quere intervir non hai problema, pero que o faga cando sexa o seu turno e que me deixe a min falar. Ben, dicía que vostede é un auténtico pirómano político e xa lle dixen no anterior pleno que vostede pode ser un político profesional, faltaría máis, pero o que nos non lle imos permitir é que sexa un mentiroso profesional. E creo que vostede, desgraciadamente, cada día aposta máis pola segunda que pola primeira. Mire, vostede minte sistemáticamente. Comparar as condicións de cando se sacou no noso goberno, que eu sabe vostede cometiu, que non era o responsable desa área, eu non vou ter nunca... Pois, bueno, no meu currículo que me chimparon dun pleno este punto, vale, por querer incumplir toda a legalidade. Iso vai ter usted no seu currículum, eu non. Entende? Polo tanto, as condicións non tiñan nada que ver. E nós, desde logo, non fixemos nunca ningunha contratación dirixida como vostedes fan sistemáticamente. E vostede en particular. A cuestión é de que nós non temos dúbidas que vostede, como a sempre, quere levar o debate ao terreo técnico e non político. Nós non temos dúbidas de que os técnicos valoraron ben o prego, faltaría máis, hombre. Bueno, algún técnico que permítame, que non sorpréndenos moito que non lle dixeran, agardo que non sexa así, que non podía ir ao pleno como foi nesas condicións, vale? E dito isto, o que temos dúbidas é das condicións coas que valoran e das condicións que van no prego e que se teñen que rexir para darllo. Non me contestou a pregunta para nós fundamental. E repito ya, canto se lle pagou, canto gañou de máis esta empresa nos últimos meses? Canto? E vais negar, pero non la vai acabar respondendo, xa yo aseguro eu. Isto é a cuestión, porque esta empresa estivo todo este tempo cobrando moitísimo máis que vai cobrar agora. Eso vostede, obviamente, omitiu, non? Porque sabe que é un auténtico escándalo que lle asinaron cheques en blanco. E iso é a gravedade, porque total, os cartos non son de vostedes, son da xente. Mire, dicir, claro que vostede comparou, e nos entendemos que claro, sin leválo a demagoxia, é máis que evidente. Pero para vostede é exactamente igual, claro. Aí demostra a sensibilidade que vostede ten coa xente maior e cos dependentes. Home, dicir, claro, vostede é un campeón, non? Ahora que cobra, claro, un minuto, pero mire, claro que as traballadoras, e desprecia o kilometraxe das traballadoras. Sí, despreciou aquí, xo 500 euros. Home, claro, para vostede 500 euros os gaña aquí nun día. Claro, pero para as traballadoras é o seu dereito que lle corresponde e é un prezo que tiveron que ir ao xuzgado que vostedes lle negaron. Por un lado lle negaron, como vostede dixo aquí, no anterior pleno, e por outro lado lle consentiron a empresa. Que fala de convenios colectivos? Mira vostede, eu son afiliado a CIGA. E moi orgulloso de selo. E eu non son, desde logo, o seu voceiro. Pero mire, que sexa tan mentireiro de dicir o do convenio. A CIGA leva moitísimos anos reclamando, moitísimos anos, que se negocie o convenio.
colectivo. Por que non se negocia? Xa que está mentireiro. Por que non o di? Porque a patronal non quere, porque é un convenio, desde logo, horrible, co que se forran e co que teñen explotadas as traballadoras, e, en segundo lugar, porque llo permite a Xunta de Galiza, que é quen ten as competencias. Porque vostedes teñen a visión de mercantilizar, desde logo, este servizo, de que cos nosos maiores e cos nosos dependentes se faga negocio. Esa é a realidade que vostede nega e que hoxe aquí non pon. E vostede amosan a máis absoluta insensibilidade coas traballadoras. Por qué? Porque hai propostas que lle fixeron e que vostedes son coñecedores para mellorar o servicio e mellorar tamén as súas condicións, que costan esta casa 0 euros. E outras, como vostede dixo, en plan desprecio, que costan 500 euros. Porque vostedes están a outra cousa e, desde logo, non... Turno para Alba Forno. Ben, bueno, como dicía antes, pois estamos aquí con este tema. É o máis importante do Concello, das cousas máis importantes, por a quen vai dirixido, polas traballadoras do SAF e pola cuantía económica. A min o que me preocupa neste contrato é, primeiro, a calidade do servizo para os usuarios e as usuarias e as súas familias, para o cal tamén falábamos desa comisión de seguimento, e, segundo, tamén me preocupa a calidade do emprego que se xera con este contrato. Debemos coidar a quen coida, darlle estabilidade laboral, reducir a precariedade e seguridade, etc. Porque isto tamén repercute, ao final, no servizo e nos usuarios. Bueno, eu entendo, xa o dixen antes, tamén a necesidade deste servizo, entendo a necesidade deste contrato, non cabe dúbida, pero non de calquer xeito. E insisto, este contrato chega tarde, porque vostedes, os vos xestores, levan 2 anos para traer este contrato a pleno. Eu lembro que este ano, en marzo, febreiro, creo que foi, xa tivemos unha xunta de voceiros onde se falaba de que isto ia estar solucionado algo así como antes do verán. Bueno, estamos prácticamente en decembro, prácticamente van alá 2 anos. E mire, Abelino falaba de que non tiñan ningún recurso. Se chegamos a debater este punto no anterior pleno, seguramente poderían ou non ter algún recurso de calquera empresa, porque foron vostedes os que pretenderon meter este asunto fora da orde do día, os que pretenderon leválo a cabo con 2 ou 3 días que tivemos para ver a documentación. E eu xa lle expliquei o outro día, xa que quere insistir nese tema e quere deixar ver que a oposición que lle dá exactamente igual este servizo, cousa que, por suposto, para nada é verdade, eu xa lle expliquei o outro día que cando remata o pleno, os membros da oposición non temos acceso aos expedientes. O sea, unha vez que remata o pleno, quedamos sin acceso a todo, absolutamente... Pero, home, eu como comprenderá, se eu teño a labor de entrar na plataforma de licitacións e estar mirando o que vostedes fan, entonces, claro, necesito unha dedicación exclusiva. A min chamoume para dicirme que iban leválo a pleno, pero eu a documentación, cando me chamou, ainda non a tiña, esa documentación estivo o mércores, e o pleno foi o venres, e do mércores ao venres, do luns ao venres, tivemos que mirar, ademais desto, toda a documentación que viña a pleno ordinario. Non quero entrar neso, pero vostede sabe que non ten razón tampouco. E eu creo que debería, ademais, recoñecer que dende a oposición somos bastante xenerosos á hora de cambiar plenos, á hora de meter puntos fora da orden do día, á hora de poñer xuntas de voceiros, porque somos nós os que nos adaptamos. E di Abelino que non hai ninguna persoa en grado 3 en lista de agarda. Ben, un dos problemas é canto tempo pasa dende que unha persoa solicita ata que se lle dá o grado 3. Canto tempo pasa? Porque antes estábamos falando de un ano. Un ano nunha persoa dependente, nunha persoa maior, é unha barbaridade. E isto é o preocupante. E despois, tamén é preocupante que non diga cantas persoas hai en lista de espera nos outros grados. Porque ao mellor eso non lle interesa decir. Explíquelle tamén aos centros de familias que están esperando polo servicio do SAF. Poden dar un minuto? Sí. Explíquelle tamén aos centros de persoas que temos en Lalín que están agardando polo servizo do SAF que isto vai vento en popa. Vento en popa é a toda vela cando a mellor levan un ano e pico esperando a que lle valoren o grao de dependencia. E remato, falaba antes das cifras do Goberno Central e da Xunta de Galicia, a verdade é que non me apetece nin o máis mínimo entrar nese debate,
Non, do Goberno Central non. Eu dixen que, evidentemente, estábamos cun modelo de financiamento que quedaba obsoleto. Eso foi o que dixen. Vostede entrou no Goberno Central e do Goberno Central, se quere falar diso, bueno, eu xa me supuxen que iba a salir con este tema. Esos 2.500 millóns de euros que supostamente lle debe o Goberno Central á Xunta, a mí gustaríame que nos diga de onde sacan iso, porque as palabras levas o vento, pero que nos dé algún papel de onde saca esa cifra, máis que nada porque a mí pareceme un bulo. E despois diso, dicirlle que aumentaronse 155 millóns o que destinaba o Goberno Central con relación ao que destinaba o Goberno Central do Partido Popular á Comunidade Autónoma de Galicia solo para dependencia. Isto é só o que aumentou. Eu creo que ahora mesmo temos un financiamento récord por parte do Goberno Central. Que ten que mellorarse? Estou de acordo, seguramente, pero, dende logo, home, virnos con esas cifras e pretender botarlle o marrón, pois non. E remato. Grazas, Alba. Turno para Teresa Varela. A ver, os criterios de valoración de calquera prego ou de calquera contrato evolucionan según vamos evolucionando no tempo. Entonces, xa houve hasta contratos intermedios do SAF. Entonces, que me veñas dicindo dos criterios económicos de cando nos gobernamos, que é certo, pero é que en determinada época tómanse criterios. Despois van habendo recursos, vai habendo a evolución dun contrato e vas analizando e facendo unha crítica construtiva, por eso evolucionan os criterios de valoración á hora dunha adxudicación. Despois, que centremos todo no económico, é moi importante, pero para iso xa están os interventores para poñer chunteito. Este contrato non se ten que valorar para min económicamente, nin aquí o importante é adxudicarlo a proposta máis barata. Aquí o importante é adxudicalo a unha empresa que garanta un servicio de calidade para o que decíamos, maiores, dependentes e coidadores. As tres patas para min son fundamentales. Despois decíanos Abelino e decíanos que só tiñamos que ver a proposta, desde as comisións hasta o pleno. Mira, non é así. Non. Porque, basicamente, eu aquí teño a acta de evaluación que a data de sinatura é do 29 do 10. Teño no expediente que me deron vostedes. Teño o informe da señora interventora que a data de firma ven sendo a mesma, co cual non é só eso, pero non é o que falamos. Aquí estamos noutro término do debate. Se usted tiña toda esta documentación, sabía que iba a vir a un pleno extraordinario, por que non nos puxo a documentación a nosa disposición con tempo, porque vostede xa a tiña, e entonces... Non, pero é que non a teño que pedir, porque a mí non me vai dar. Eu chego ao señor secretario e digolle, déame a documentación para estudiar, porque vai vir a un pleno, non sei a cal, pero vai vir a un pleno. E o señor secretario vai me decir que hasta que o grupo de goberno poña esta documentación a disposición da oposición, non vai facer. Non, Abelino, non estou facendo trampa, estou sendo moi realista. Se usted di que ten toda a documentación, e é certo, o expediente, os pregos e todo iso xa os mirei no seu momento. Non é agora o momento de miralos. Pero non me interrumpas, que eu non suelo interrumpir a ninguén. Entonces, non fagamos trampas. É dicir, se tiña toda a documentación, habela posta a disposición, non dálona na víspera. Bien. Despois, sí que é certo, por iso xa non o trouxen a colación, porque o falei tamén cando, que pasa que como usted meteu este punto no debate, o das comisións de seguimento, eu sí que xa o vi nos pregos, e xa o estaban nos pregos anteriores, pero non servia de moito, porque o que se tratou servía para habernos anticipado, para haber sacado o contrato en tempo e forma, e non se fixo, porque viñeron durante 2 anos consecutivos facturas reparadas, e iso sí que supón un incremento e sí que supón despilfarro dos cartos públicos por ese sobrecoste. Moitas gracias. Moitas grazas a todos. Ben, saben que criticar é sempre máis doado que a facer. Eso é algo que é un axioma. E nos intentamos facer cousas de a bo fe, que se miramos a xestión media
de concellos galegos non estamos precisamente na cola. Eu non digo que sexamos os números uns, pero podía asegurar que estamos entre os primeiros. Eso saben vostedes que é así. Eu podo demostrarlo, se queren un día. Por certo, temos pendente o pleno ese que pideu compromiso e que votamos por unanimidade e que hai que poñelo. Ese día é o día propio para poñer en valor o que ustedes digan máis o que decimos nós, porque cada un, como fala da feira, según lle vai nela, pois dá a sensación de que pouco menos que somos un desastre, e non é así. É difícil xestionar, non para nós, para todo o mundo, é difícil xestionar un concello que, como o noso, pois ten moitas necesidades, está nunha permanente metamorfose. É que, claro, é que aquí caen moitos cartos de outras administracións que xestionamos nós. E eses cartos que caen de outras administracións hai que lle dar a parte a licuota que nos toca. E vémonos negros moitas veces. Por eso, ás veces, cando facedes algunha intervención como a que fixo Teresa, dicindo que pode haber tensións de tesorería, claro que pode habelas, non teño ninguna dúbida. Pero eu xa conto con eso, A ver se pensa que non conto con eso. Eu conto con eso. Bueno, por eso, pero digo a interventora. Pero sempre que o diga a interventora, está ben que o diga. É a súa función. Pero sabe unha cousa que lle digo? Que levou-se toda a vida, E que eu sepa, sempre tuvemos cartos para pagar a nómina. Sempre. Así que, mire, para facer cousas, a ver se se enteran dunha vez. Para facer cousas hai que arriscar. Senón non faz nada. Que non faz nada, que non che deixa facer absolutamente nada. Entre que vivimos nunha Europa vetusta, bella, caduca, trasnoitada, que vai facer pum, e vai desaparecer como organización a medio plazo, non teño ninguna dúbida, para dar desgracia nosa, pois que só se ocupa de regular cousas e non de producir, hai que saltar todos eses parapetos burocráticos desta España e máis desta Europa un pouco oxidada, e, ao mesmo tempo, temos que sacar para diante resultados. Se cadran pensan que é moi fácil conseguir, que salía onte no boletín, a cuarta fase de la LIN 2000, que vai moi retrasada en tempo, porque tiña que se haber feito hai moito tempo, na época da crisis, e non se fixo, pero igual pensan que sacar dali 11 millóns de euros que me foi fácil, igual pensan. Empezamos pedindo a cuarta fase, a primeira fase da cuarta fase. E vai todo xunto, máis de 300.000 metros, casi tanto como a mitad do outro polígono. Entón, esas cousas dan moito traballo. E os AF danos moito traballo e costanos moitos cartos. Por qué? Por desgracia de outras administracións, non por culpa nosa. Por tanto, cando o señor Vilariño se rasga as vestiduras, que non sei como se di en galego, ti que eres un galego parlante e tal, como se di en galego rasgarse as vestiduras? Non, rachar non é o correcto, pero rachar é correcto de rasgar, sí, pero o que significa, non como se di físicamente. Ben, porque di, é que a empresa, mire, a empresa, nos sacamos un concurso modélico, un pliego que non recurreu ninguén, cousa rara, porque a gran maioría recúrrenos. O noso tan mal non debía ir cando non recurriron. E presentes unha serie de empresas. E nós non valoramos as ofertas. Quen valorou a oferta, usted sabe, foron os técnicos desta casa. Ni siquiera externalizamos. Valoraron os técnicos desta casa e valoraron esta empresa como a mellor. Que ocurre? Dicen, é que ustedes estuveron pagando de máis mentre sacaron o pliego. Sí, claro. E cal era a outra alternativa? Cerrar o SAF? Home, eu non empecé onte. Claro. Claro. Telo licitado con tempo sería o ideal. Pero mira unha cousa, o que é posible é enemigo do ideal. Nós non facemos as cousas idealmente, nós facémolas o mellor posible. Por qué? Porque contamos cuns hándicaps tremendos que saben vostedes que os temos que rebatir. Por lo tanto, señor Vilariño, non lle acepto que vostede diga que eso que estaba preparado para esa empresa. É mentira. É mentira, vostede sabe, ademais. Constame que o sabe. Non preparamos nada para esa empresa, faltaría máis. É máis, non pense que nin siquiera é moito santo da nosa devoción. É dicir, a empresa é como todas.
andan cada un ao seu, menos eu cando o meu. Entón, que importa? A empresa, asegurulle que non nos importa absolutamente nada. Démoslle a mellor oferta, E durante este tempo pagamos máis porque a outra opción era habelo sacado antes, que non demos, porque son por gustos acabámoslo, pero non demos. Non nos demos sacado antes. E sabe vostede, ademais, que o mellor se quedará a oposición. Se nós, no seu momento, cando terminou o contrato, paramos o servicio, a oposición a mellor estaba encantada, porque nos iban dar hasta no carné de identidade. Mira o que pasou noutros concellos onde houve problemas co SAF. Por lo tanto, nós fixemos o mellor posible para que non caera o proceso. Oye, mire, sobre o tema do que faga a empresa coas traballadoras, nós non somos responsables, pero nos exiximos que cumplan a normativa, e a normativa cúmplese. E a CIGA non me apoña vostede de modelo, porque a CIGA, cando hai cousas que negociar a nivel Galicia, casi sempre se escaquea porque pensa que son da pata do CID. Entón, negocia ás veces comisións, negocia UGT, negocia en outras centrais sindicais, e a CIGA normalmente abstense ou non vai, porque así pode protestar, porque o mérito deles é protestar, e o mérito deles é protestar contra gobernos de outro color político, porque eles no fondo son unha arma arroxadiza da señora Pontón. Digan o que digan, podémoslo dicir de outra maneira, pero é verdade absoluta. Por lo tanto, a mí non me poña a CIGA como algo imparcial. É un sindicato e ten todo o mérito do mundo, que son traballadores, eso sí, hai que dicir que son traballadores, que eso non é pouca cousa, porque hai algúns que están nos sindicatos que se cada non son tan traballadores. Eles son traballadores, pero teñen claro cal é o obxectivo e cal é a función que lles encomendaron. Alba, a ver, eu non cho quero dicir máis claro, pero nós fomos engañados por un goberno do PSOE. Nos concellos fomos engañados de toda España por un goberno do PSOE. Repetino xa varias veces. Zapatero chamámonos a Moncloa, a executiva da FEN, na que eu estaba, e nos dixo, señores alcaldes, ustedes tranquilos que non van pagar un duro. Imos pagar o 50% o Estado e o 50% as comunidades autónomas. Ustedes vai costar cero. Iso dixo Zapatero, é palabra de honor. Cando nos chamou a Moncloa, que fomos a Moncloa. Iso é mentira. Sabe unha cousa, señora Forno, que o PSOE neste tema non podía nin dicir pío, porque máis ou menos o goberno central está aportando en torno a un 19%. Sobre o 19-20%. Tiña que aportar o 50%. Sabe quen aporta o 30% que non aporta o goberno central? Nós. Por lo tanto, o PSOE neso non está legitimado para protestar, porque nos engañou. Porque no seu momento tiña que haber feito unha lei que obligase a todas as comunidades autónomas, obligase a poñer o 50% e que obligase ao Ministerio a poñer o outro 50%. E non o fixo. E iso foi responsabilidade do PSOE. Despois, responsabilidade do PSOE. Eu acórdome que despois, cando veu Mariano Rajoy, eu falei con el personalmente. E máis, digo onde falei con el, aquí en Lalín. E veu a un acto, estuvemos falando, e xa lle me queixei eu desto. E xa lle dixen o que había pasado en Moncloa con Zapatero. E dixo, vamos a ver se o damos arreglado, pero non se dou arreglado. Pero é que o problema está en que cando unha cousa nace mal, eu xa agora agarro e firmo aquí unha cousa de que imos poñer 10 millóns de euros ao ano para calquer fin, quedo moi ben, pero eu sei que non o vou dar cumplido, porque o Concello de Lalín non ten folle para eso. Entón, o propio Zapatero reconocía anos máis tarde que a lei de dependencia e todo o que ten que ver con esas leyes que fixo tan bonitas desde o punto de vista social non tiñan unha valoración económica real. E ao final, quen paga? Os paganines. A nós vai nos costar, se mal non recordo, máis de 1 millón de euros de fondos propios, casi 1 millón de euros de fondos propios. Alba, ese 1 millón de euros non tiñamos que haberlo gastado. E facíanos moita falta para pistas e para outras cousas que son competencia municipal. E sabe unha cousa, temos que poñelo para o SAF, porque senón outra alternativa é pechalo e con nosos veciños non teñan ese servizo. Ora ben, eu voto de menos que a FEN e a FEGAN impoñan, se é que vale para algo estar asociados. Eu fui presidente dunha delas e traballei o que puden, aseguro yo. Pois que reivindiquen esta tropelía, porque esta é unha tropelía, porque nos generanos un problema, como dice, a nos generanos un problema, como dice Teresa Varela,
pode nos generar un problema. Pero hai concellos que os vai botar ás cordas, Hai concellos que o SAF vai nos botar ás cordas. O tema é máis grave do que parece. Moito máis grave do que parece. Porque isto vai increchendo. Se non nos dan 12 euros, estamos adxudicando a 25, xa me dirá. Eu estou pagando, sin ter que pagar máis do 50%. Sabe o que lle digo? Que estou explorando unha vía que lle encarguei ao secretario que me botaron a mau, ainda que non é a especialidade del, pero creo que me pode botar un amao, é máis o asesor jurídico. Non se rían que é certo. Eu estou explorando a posibilidade de xudicializar isto. En serio, En serio. Ir ao xulgado e decir, oiga, aquí o goberno estános ninguneando, pero que eu de menos. Eu sei que iso dá pa largo, pero acórdome cando peleas eólicas dicíame que era perder o tempo. E ao final sentou jurisprudencia para toda España. E os concellos, en vez de cobrar o 0,3, cobran o 1,3. Perdón, en vez de cobrar o 0,4, DIBI cobran o 1,3. Fastídiame que gracias a nós cobren os cataláns, vascos e por aí que sobralles a pasta non teñen ningún de metela, e fastídiame porque non quixeron apoiar no seu momento a Fegán cando pelexamos. Ben, este é o que hai. E non está tan mala cousa. Podía ir antes? Sí, non demos. Podíamos aforrar algo de cartos? Sí, non demos. Pero temos un servicio bastante bo, como mínimo, como a media dos concellos galegos, estamos saneados mellor que a media galega. Así que, eu xa saben vostedes que eu cando teño claro unha cousa, arrisco, Eu se legalmente me permiten endeudarme para facer un obxectivo que eu considero fundamental para o noso desenvolvemento, eu fago, non teño dúda ninguna. A mí non me temblou o pulso, nunca me temblou. E creo que é unha forma que, ademais, podían mirar que os concellos que fixeron así sempre saíron pa diante, e os que quedaron metidos con moito medo, pois non saíron pa diante. Así. A favor. Noelia. A favor tamén. 2 que hai a favor. A mí non me marca aquí Biz. Ahora sí. Falta ainda algún. Ariana marchou, Maripaz está, 2, 18, 19, 26, falta Ariana. Ben, votos emitidos 18, a favor 12, non un Bloque Nacionalista Galego e abstencións 7, Partido Socialista e Compromiso por Galicia. E Ariana, 8. Ariana, abstención. No, pero podemos ir o voto en contra e vou votar en contra. Marchou que no debate ya, Ben, pois, por moitas gracias, tedes un segundo os voceiros, un segundo solo. Un segundo, roubos un minuto. Imos aquí ao pé de secretaría. Contra a competencia impropia, contra o ejercicio da competencia. Sí, no, pero yo, claro, es que yo quiero leerlo. Un segundo robo, Sí, dime.